Que valor hai que ter para facer a viaxe inversa. Que valor, que emoción, pero a vida é para os valentes. Antes de involucrarse en el caso Dreyfus, Émile Zola escribiu un artigo titulado O sapo. O seu propósito era dar consello a un xoven que non soportaba tragar a mendacidade diaria e agresiva daquela prensa que en 1890 pretendía conducir o desastre aos cidadáns da República Francesa. Zola explicou ao xoven escritor o seu propio método para habituarse ás columnas dos xornais. Cada mañá, durante un tempo, compraba un sapo no mercado e devorábao vivo e coleando. Despois dunha estricta dieta matinal, podía enfrontarse a calquera xornal co estómago tranquilo, recoñecer e tragarse o sapo que o xornal contiña cada día, e ata deleitarse con aquilo que para calquera persoa xa, sen inmunizar, suporía un veleno letal. A figura retórica de Zola sérvenos para preguntarnos hoxe cantos sapos tragamos diariamente cando lemos os xornais, cando escoitamos as distintas radios, hai que ver como vai prisa a ser, como van as tertulias, como van Inda e Maruenda, defendidos polos grandes popes da comunicación do Estado español, como van esas columnas de opinión. Eu creo que isto non vai acontecer co xornal O Diario Galego e non o faremos porque vai iluminar e enriquecer o debate democrático, combatirá a divulgación de mentiras e o debilitamento do oficio de xornalista. A crise dos medios de comunicación é unha fonda debilidade dos sistemas democráticos. Sen liberdade, o xornalismo non pode sobrevivir. E sen xornalismo non existe liberdade. A sociedade demanda medios independentes e cribles. A enfermidade do momento é a inmediatez, a lectura rápida, o triunfo do titular, a impaciencia, o afán de protagonismo. Todas e todos casi queremos neste país ter unha plataforma que nos faga xornalistas e nos dé a coñecer. Estamos na época do entretemento, casi todo é un circo. Hai cultura de Wikipedia, falta reflexión e estudio. O Diario Galego, como agora mesmo Sermos, terá profesionais en posesión dos 5 sentidos básicos para un xornalista: estar, ver, oír, compartir e pensar. O xornalismo escrito representa unha reducida porción do grande mundo dos medios. A loita é contraparte dunha profesión que manipula a opinión pública e contra os mecanismos dos medios que construen un mundo virtual que reemplaza o mundo real. Pensáchedes algunha vez por que todas as televisións teñen unha mesma escaleta, dan as mesmas noticias, casi na mesma orde? Agora está un poquinho separada Televisión Española, porque é única. Todo aquelo relacionado cas críticas ao goberno redúcias ao último minuto e 30 segundos. Pero normalmente, todas as televisións contan o mismo no mismo minuto e pola mesma orde. Eso é unha especie de censura máis sutil que define que destacar, que omitir, que cambiar. Pero os bons xornais non morren. O Diario Galego contará con profesionais meritorios, sensibles e de gran talento, persoas convencidas de que a cidadanía é moi valiosa e Galiza un país apaixonante que merece ser respetado, coñecido, comprendido e defendido. Temos que poñelo en valor. Moitas persoas se interesan, queren saber e entender algo das súas historias e iso é dabondo para manter o optimismo. E se nos anos 60, con Norman Mailer, Truman Capote e Tom Wolfe, falouse do novo xornalismo, por que en 2019, co Diario Galego, aquí non se pode producir un cambio, partir de cero e abrir un camiño diferente para novas xeracións?
Queremos mercar un diario para deternos a reler, voltar o texto ás veces que desexemos para reflexionar e buscar explicacións. O gran mestre Kapuscinski decía que para os que traballamos na gran periferia é moi importante entender que debemos buscar o universal en calquera tema, aquilo que revela o mundo enteiro nunha gota d'auga, porque unha gota d'auga contén o mundo, pero hai que saber atopar o mundo nunha gota d'auga. Cada vez que nos propoñamos escribir acerca dun tema, debemos preguntarnos que ten de universal, que metáfora, símbolo ou signo que nos permita pasar do pequeno ao grande. Só se atopamos este vínculo, esta pasaxe entre o local e o universal, o noso texto terá peso e valor. O lector descubrirá xunto á historia concreta unha mensaxe universal, unha pista que lle axude a descifrar as leis do mundo. Carlos Maside, en palabras e en texto da súa sobrinha política que mellor o coñece, a súa vida e a súa obra, María Esther Rodríguez, Carlos Maside, que foi na súa época facía editoriais cos seus debuxos e viñetas na prensa de Madrid, na prensa galega. Carlos Maside pretendía que os que abrisen o xornal do día se recoñecesen nas súas imaxes. Quería chegar á maioría social e que estas fixese súas, nun proceso natural de identificación. O mundo, decía Maside, non é o universo nun senso xeográfico ou cósmico, senón o espazo, o ambiente no que nos formamos, é dicir, as vivencias directas, a paisaxe, as xentes, o clima, o modo e as condicións de vivir. Todo iso entendido nun senso fondo e sustancial. Remataba Maside dicindo que a obriga do intelectual é a vixilancia constante, denunciar o perigo e tocar a rebato. Pase o que pase, o miolo da nosa profesión segue sendo o mesmo, por unha boa calidade profesional e un alto contido ético. En 1930, o teórico da psicoloxía da arte, o alemán Rudolf Arnheim, sinalou que moitas persoas creen que ver, ler, escribir é o mesmo que entender. E non. Non obstante, eso non é así. Hoxe a abundancia de imaxes pode aletargarnos. Tanta imaxe limita a relación coa palabra falada e escrita e, por conseguinte, o dominio do pensamento. O estudioso belga Michel Colón ten feito estudios sobre as persoas, as diferentes persoas, reuniu un grupo en Denver, con persoas que vían de 3 a 5 horas a televisión, de 1:30 a 3 e 1 hora ao día. Canto máis se veía a televisión, menos se sabía do mundo en que se estaba. E logo está o empoderamento das mulleres. As mulleres en Sermos e o Diario Galego serán importantes, son importantes. Neste acto é maravilloso, non hubo presentadora, hubo un presentador maravilloso como Xurxo e dúas mulleres que falan. Aquí hai igualdade. E que é un horror para a vista e para o pensamento ver esas mesas políticas, económicas, que falan de cultura, que só hai homes vestidos de negro, e que neste país non hai mulleres que podan falar de política, de economía, de literatura, pero se hasta de cociña só falan homes. Eu entendo que é un horror e hai homes maravillosos que están cas mulleres na loita, pero claro, para estar con nós en plano de igualdade hai que perder moitos privilexios e, desgraciadamente, é unha batalla que hai que facer cada día. Lara Setrakian, perdone, Xoan, perdoa, estou rematando. Lara Setrakian, cofundadora de News Deeply, nunha conferencia salientou que as mulleres e os homes xornalistas deben soster un espello o tempo suficiente, o tempo que sexa necesario para que os lectores comprendan. E, polo tanto, ela e eu rexeitamos o papel dos xornalistas turistas intelectuais que sacan unha instantánea e nunca máis se volve falar do tema. Deixámolo morrer. O sandinista Tomás Borge escribiu: a persoa que non é capaz de soñar é un pobre demo.
A persoa que é capaz de soñar e transformar os seus soños en realidade é un revolucionario. Un revolucionario é un soñador, un amante, un poeta, porque non se pode ser revolucionario sen vaguas nos ollos, sen tenrura nas mans. E eu engadiría, e digo, un revolucionario é unha xornalista, un xornalista neste país. Desexo-vos un bon nacemento, unha longa e fachendosa vida, sempre traballando a prol dun xornalismo que non nos leve ao val da irreflexión, senón a mover montañas. Adiante.